Benvidos a Recuncho Gamer. Hoxe imos cun vídeo relacionado ca música. Hoxe imos falar de música adaptativa. Que é iso a música adaptativa? Pois é a música que se adapta. Ata o próximo vídeo! Adeus! Vale, imos pararnos un poquinho máis. Ben, como podes supoñer, desde o comezo dos tempos nos que empeza a música a tomar protagonismo nos videoxogos, digamos que se adapta. De que maneira? Pois estamos no menú principal, ten unha música que cando comezamos nunha fase ten outra, cando chegamos ao final da fase pode haber unha rafaguiña en plan de que ben que pasamos, pum, entrará logo outra música, se é unha fase distinta ou se é unha fase máis ou menos semellante que do mesmo mundo, por exemplo, pois pode que se manteña a mesma. Ata aí ben, ata aí unha cousa básica, simplemente temos unha especie de disco con unha serie de melodías que segundo no momento que estemos do xogo soa unha ou soa outra. Isto é como nunha película que máis ou menos teña unha banda sonora que nos momentos puntuais, pois se está no momento nunha escena de acción, pois sonará esa música de acción, se está no momento romántico, pois esa escena romántica, o que toque. Pois nos videoxogos durante moito tempo, pois tamén eso, na fase 1 temos esta música, cando perdemos esta outra música, cando pasamos a fase, cortas a canción e entra outra. Ás veces iba moi a machete, pero a día de hoxe hai maneiras de facer que eses cambios sexan máis orgánicos. Entón, un par de exemplos antes de meternos no que nos imos para hoxe. Super Mario Odyssey, estamos nun mundo normal, pero cando nos sumerximos no auga, a música segue soando, só que cambia, soa un pouco como se estivéssemos metido na auga, un pouco máis así. Hola, que tal a música? E incluso se nos fixamos a ver algunha pequena diferencia de algún instrumento novo que entra por aí. Ese sería un exemplo. Outro exemplo, o Red, que é un xogo no que digamos que os efectos de son notas co cal, segundo as nosas accións, vanse engadindo notas que estarían aí prefixadas por se hai que activalas. Varias notas están á espera de soar e se as activamos nese momento, activarás a nota que toca para cada segundo. Se activamos 3 notas seguidas, pois esas 3 notas que están predispostas para soar. Se non, silencio e non pasa nada porque vai soar ben tamén. Obviamente isto é máis complexo, pero é unha maneira así rápida de explicar un par de métodos de música adaptativa. E imos con un que é semellante ao que comentaba Super Mario Odyssey, que é o que temos no Mercado Muro no Final Fantasy VII Remake. Antes de nada explicarvos que o Mercado Muro é unha zona do Final Fantasy VII que é como un feirón. E que fixeron no xogo? Pois, segundo, na zona do Mercado Muro no que estemos, vai soar a canción do Mercado Muro, pero con distinta instrumentación e con distinto estilo. Digamos que temos un total de 3 estilos. Se estamos na área principal, soará un tema tipo jazz. Se estamos na área dos chocobos antes de entrar, soará unha cousa tipo rodeo, tipo country, así un pouco de bluegrass que se chama tamén. Estamos na zona cerca onde está o relax, a señora esta que fai masaxes, Madame M, pois teremos unhas sonoridades máis exóticas, máis asiáticas. Pero a canción vai ser a mesma, porque a melodía vai ser a mesma. Que pasa? Que en algúns momentos, en algunhas das versións, vai se camuflar. Entón, o xogo que fai? Ímolo ver mellor collendo as 3 cancións e facendo que comecen a vez. Aquí temos as ondas de audio. A amarela sería a da zoa principal, que soaría con unha especie de jazz. Vale, sería un pouco esta. Como soaría desde o comezo a da zona dos masaxes que vos decía? Unha introdución. Vedes que entra esa melodía de esa vai ser a melodía que vai ser o nexo máis fácil de unir entre todas. E imos agora cado rodeo do bluegrass, a dos chocobos que vos decía antes, que a teredes arriba, marcada en verde. Bueno, suficiente. Vedes que a melodía cando arranca é a mesma, só que nun vai con silbidos, noutro vai con unha especie de sinte, noutro con unha especie de instrumento de corda asiático, pero a melodía é a mesma. Entón, que pasa no xogo? Segundo na zona na que estemos, vai mudando dunha versión a outra, pero non rebobina a canción
e volve a comezar. Non, teñen todas reproducíndose por debaixo e só terán co volume subido a da zona na que corresponda. Vou facer aquí un exemplo, malamente, cas 3 pistas que temos aquí. Comezamos ca de jazz. Agora cambiamos a de bluegrass. Esta parte é un pouco interludio, que aquí cada un fai o que queire. E volve a comezar. E digamos que teñe unha estrutura como a melodía principal super forte de esa é a melodía A. Logo ten unha parte B na que xa vai un pouco máis disimulado o que vai, que sería como na que dúas delas van manter esas notas, pero a versión asiática vai na ter como máis soterrada, incluso cambiado de ton esa melodía, pero tamén a podemos recoñecer. E logo xa hai unha parte intermedia para enlazar e volver a retomar, que é un pouco libre. A asiática pois está con esa percusión que ia soando, a do rodeo está con e a da zona así un pouco máis jazz está con Entón, aquí claro, aquí está facendo moi a machete. O xogo que fai, en vez de xusto facer cambios sen ningún tipo de fundido, como fixen agora, o que vai facer é, durante medio segundo aproximadamente, vai fundir unha versión con outra. Por exemplo, vou ter todas co volume baixo, salvo a da arriba. En este momento vou facer que suba a da versión tipo jazz. Entón estaremos aquí escoitando a versión de bluegrass, entrará de jazz. E logo un chisco máis tarde, nuns 10 segundos máis tarde, o que vai pasar é que se vai a de jazz e entra a exótica, digamos, así entraría. Así que vamos a escoitar un pouco dende atrás a ver como fan esa progresión, que vedes aí marcadas con liñas amarelas, un pouquiño. Cambiou a de jazz e agora en breves, cando chegue aí a barra amarela, pois isto sería un pouco o que fai. No xogo realmente estiven probando e fedellando porque había unha opción que podían ter, en plan, pois temos un volume o 30% e outro 70%, pero a medida que se vai chegando imos así modulando ata que chega a outra parte. Que pasa? Que deberían ter problemas para que isto soase ben, porque se escoitamos todas a vez, vedes que é un pouco un caos. A melodía así. Entón, vedes que a melodía sí, pero as percusións chocan un pouco, sobre todo que a versión de bluegrass, que de jazz, que hai moita batería, as outras dos non funcionan tan mal. Entón, que decisión tomaron eles? Que se das un pasiño de un lado a outro, simplemente o cambio é total, de 0 a 100, dunha versión a outra, e de 100 a 0. Se vos parece, ímolo ver co looper, para que o vexades máis claro e como podemos xogar con todas as versións. Vale, pois tedes aquí o looper cada un cas súas opcións. O que vos decía antes, se activamos todos a vez, un pouco de caos. Se baixamos o volume e deixamos o 1, ben. Entón, o cambio faino realmente un pouco así. Vedes que queda moito mellor que a machete. E a melodía funciona ben. Imos agora a probar a zona máis asiática. Os cambios realmente nos xogos son semellante a isto. E agora na parte intermedia aquí sí que se podría xogar moito máis.
pa, pa, pa. ¿Ves que la melodía sigue? Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Xa que esta parte aquí non hai cambia un poquinho. Só como un rato. E nada, aquí volveré a retomar. Como ves, a melodía é o que une entre todas. Logo o que cambia é a instrumentación para darle ese toque que se axuste á zona do xogo na que estamos. Claro, que requisitos precisa isto? Primeiro, que as cancións teñen que estar todas no mesmo tono, na mesma escala. E outra moi importante, que se podería trampear de outra maneira, pero neste caso axuda, é que todas van á mesma velocidade. Porque claro, se unha correse máis que outra, nalgún momento a melodía pois iría máis adiante nunha que na outra. Que podería haber algún sistema de control contando por compases esa vez, cada vez que facemos 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, eso sería un compás, 1, 2, 3, 4 neste caso. E podrías decir, vale, inda que esta vaya máis rápido, sabemos que esta agora vai no 16, así que nos imos tocar o 16 aquí. No, agora imos no compás 20, agora pois imos meterle o 20 aquí. Podería facerse unha cousa así, pero moito máis doado, encaixa moito mellor, empasta moito mellor, pois sendo toda na mesma velocidade e claro, na mesma escala, como vos dicía. Así que está aquí este primeiro despecie de música adaptativa, neste caso no Final Fantasy VII, na zona do Mercado Muro. Agardo que se entendese ben, claro, hai multitud de xogos, xa vos digo que fan isto. Intentaremos traer algún máis que sexa visualmente fácil de entender ou que teña algo máis interesante tamén que contar. Moitas gracias por ver este vídeo. Se tedes algunha dúda ou vos pareceu interesante, deixame aquí nos comentarios para sabelo eu. E xa sabedes, suscribidovos para máis vídeos. Vémonos polas redes sociais en @recunchogamer e en todos os sitios que temos aquí na descripción, Discord, Twitch, podcast, xa sabedes. Ata o próximo vídeo, saúdos de Gordillo, coidadevos.